Moi boas. Hoxe estou en Santiago. Vou participar na nocturna Santiago 10K. Os obxectivos será simplemente disfrutar, aínda que é un 10K homologado. Non vou forzar moito porque, como viste no vídeo anterior, acabei un pouco tocado do xeonllo, e entonces mellor vamos probar a ver que tal vai, porque ademais tamén estuve toda a semana sin adestrar e non me vexo con forzas para apretar a máximo. Tamén vou estar probando o media mod da GoPro ca luz, como é nocturna, a ver se ve moito. Por exemplo, aquí xa algo mellora, a ver cando sexa máis de noite que tal se ve. Vamos para a saída, que hai que ir sacar a foto de equipo, e xa nos vemos ali na saída. ¡Oh, fundido! E che vola sul raccoglio una atleta todoterreno, poi quinta a la destra, quinta di nuovo, quinta peregrinos,
antes de ir coa carreira, dicir que a proba que fixen co media mod e coa luz non me gustou moito porque cara adiante non se notaba nada a luz, e o son que conseguía a cámara tampouco me gustou porque parecía como enlatado. Si que mellora se te enfocas a ti mesmo, pero cega un pouco se miras cara a luz, e é iso que levaba o difusor. Agora si imos coa carreira. En canto ao meu resultado, acabei de 59 e 20 da categoría, con un tempo de 39 minutos e 14 segundos. Obxectivo conseguido, xa que non tive ningún tipo de molestia no xeonllo. Saín con calma e pouco a pouco fun apertando máis, ata que na zona bella xa notaba que me faltaba o aire e xa me fun deixando levar. Pero moi satisfeito co resultado. O percorrido homologado, e a pesar de ser modificado este ano para que fose máis rápido, segue sen parecerme un circuito onde buscar un gran tempo, pola subida da Rúa do Pombal e algunha subida máis, ao igual que facer todos os xiros pola zona bella que rompe moito o ritmo. A distancia polo reloxo foi de 9,88 km. O prezo por participar foi de 10, 13 ou 20 euros según a data na que te inscribías, e os puntos positivos, pois toda a información precarreira que deron, incluso eu lles fixe unha consulta e contestaronme ao momento, sorteos precarreira entre os inscritos, recollida de dorsais o día previo ou o mesmo día, posibilidade de aparcar nun parking con tarifa reducida, servizo de gardarroupas, caixóns de saída por marcas, voluntarios nos puntos conflictivos e de moita importancia na zona bella, animación durante a proba con charangas e gaiteiros, e sobre todo do público, xa facía tempo que non vía tanta xente animando en gran parte do percorrido, avituallamento intermedio líquido no quilómetro 4,5 na Alameda, e o avituallamento final completo xa preparado en bolsas individuais, que para min é a mellor forma de dalo, porque ademais evitas as aglomeracións na zona, 2 lugares onde poder ducharse e agasallo desta camiseta, e tamén daban esta bolsa. Os puntos a mellorar, pois houve un atraso de 15 minutos que, segundo informaron despois nun correo, foi por motivos alleos á proba e que non podían garantir a seguridade no circuito. Aínda así agradécese que se comunique o motivo do atraso e que sexan os primeiros en pedir desculpas, que só se dea premio por equipos aos primeiros. Creo que mellor sería un podio completo cos 3 primeiros, e xa rebuscando, como de agasallo tamén daba unha bolsa de tela, dar isto ao final co avituallamento e así evitar as bolsas de plástico. Recorda que podes seguirme nas redes e xa sabes, suscríbete, comenta que che pareceu a proba e vémonos nas carreiras.